tempo de inaugurar o Nadal tamén aquí en Viana do Bolo neste polideportivo municipal, onde, como poden ver, xa hai actividades lúdicas para todos os cativos da zona, e onde tamén está o alcalde do municipio, Abelardo Carballo. Moi boa tarde. Hola, boas tardes. Xa probaches algunha das atraccións ou aínda non? Non, eu ainda xa son moi maior para estas cousas, cuídome delas. Bueno, hai que animar os cativos, non, do municipio que se cheguen ata aquí, porque hai moitos hinchables e tamén outras diversións, non? Sí, bueno, ver os nenos disfrutar desto dá gusto. Merece a pena traer unha atracción destas para que podan disfrutar. Van a disfrutar, por certo, 4 días, non? Dende hoxe ata o vindeiro día 8. En que horario vai estar aberto? De 4 a 8 da tarde. Pola tarde, ademais totalmente gratuito o servizo. Totalmente gratuito, sí. O único que hai que ter en conta un poquinho é o COVID, non? Hai que vir protegido. Guardamos un pouquiño toda a parafernalia que hai que ter para cuidar aos nenos, sobre todo. Tamén é importante no Nadal coidar o comercio de proximidade, o comercio local, e hai xa un par de iniciativas por aí que o fan, non? Sí, é verdade. Queremos potenciar o comercio local, entonces intentamos potenciar que a xente compre en Viana, e que, sobre todo, por dar premios, o tema escaparatismo, o tema de... E logo, despois, cada compra que se fai en Viana, damos unha especie de rifas, e logo, cando pase toda a Navidad, damos unhos premios para potenciar esta compra ahora en Viana. É unha campaña de potenciación do comercio local. Por cada 20 euros de compra, se non me equivoco, é unha rifa para participar nese sorteo, e vai haber 3 premios, non? De que cantidades? Ahora mismo non me acordo, dos premios, pero bueno, é como ano pasado, prácticamente sería como ano pasado. Entonces, nos facémolo todo desde o Concello, apoiado por moita xente de Viana. Os comerciantes están a gusto, queren que se fagan estas cousas, e nos intentamos axudalos no que podemos, vale? Os comercios que tamén poderán participar nun sorteo, porque se decoran os seus escaparates o máis navideños posible, tamén poden levar un premio, o primeiro premio de 200 euros e un segundo premio de 100 euros, así que tamén, ademais de premiar o comercio local, as compras, tamén premiades os comerciantes. Claro, hombre, os comerciantes axúdanos moito, porque sin eles non o poderíamos facer. Entonces, todos están de acordo, todos axudan, e todos intentamos tirar para o mesmo lado. Unha das atraccións maiores que hai aquí neste pabillón polideportivo é onde eu me atopo agora mesmo, que non o estaban vendo, pero agora van a poder ver. É unha pista de xeo que, como nos dicía o alcalde, vai estar aquí colocada 4, 5, 6, 7 e 8 de decembro en horario de tarde, aberta ao público e totalmente gratuita. Agora, antes de marchar, voulles facer unha maravillosa exhibición de patinaxe, eu que non teño nin idea, así que, mamá, papá, se me pasa algo, quero vos moito. Adeus a todos!